Bos días, nenos e nenas do Cole de Callón. Aquí estou outra vez para enseñarvos un experimento con cores. Precisamos 6 vasos do mesmo tamaño e un vaso grande cheo de auga. E este vasiño pequeno para despois. E tamén precisaremos unha xiringa. As cores que precisamos son 3: vermella, amarela e azul. Así que imos aló. O primeiro que tedes que facer é encher ao completo 2 vasos. 1, 2 e 3. Se vos fixastedes, fun alternando un baleiro, un cheo, un baleiro, un cheo, un baleiro, outro cheo. E agora imos botar unha pinguiña de cor a cada un dos vasos que ten auga. Nun botaremos vermello, noutro botaremos amarelo e noutro botaremos azul. E agora, cunha culler, a remexer. Remexemos ben. Vou coller un anaco de papel. Limpamos un poquinho a culler e remexemos o amarelo. Limpamos a culler e remexemos o azul. E agora imos a facer con estas 3 cores unhas novas cores. Que pasará se misturamos o vermello co amarelo? ¡Tachán! Aí sale o laranxa. Que pasará se misturamos o amarelo co azul? ¡Tachán! Aí sae o verde. E que pasará se misturamos o azul co vermello? Un poquinho máis de vermello e saliranos morado. Como nos quedou vermello sen auga, vamos a botar un chisco máis. E así vedes como das cores primarias, vermello, amarelo e azul, saennos as cores secundarias, morado, laranxa e verde. E agora, como vos lin un conto dunha nena que tiña o cabelo de moitas cores, vamos a probar a facer neste vaso pequeno un vaso multicolor, as cores do arco da vella. Imos aló. Vamos a poñer o morado de último, que me gusta máis. E agora o que hai que facer é, co azúcar, temos que ir botando culleradas de azúcar aos vasos. No primeiro non imos botar. Así que comezamos polo laranxa. E botándole unha culler. A este, 2. 1, 2. A este, 3. 1, 2 e 3. 4. 2, 3 e 4. E o último, 5. 1, 2, 3, 4 e 5. E remexemos ben.
Pois vamos a facer neste pequeno vaso un arcoíris multicolor, un arco da vella, facendo uso da xiringa. O que hai que facer é encher sempre a mesma cantidade. Eu, neste caso, vou escoller o número 3. Así que enchemos de pintura morada hasta o número 3 e o que hai que ir facendo é botar cada cor moi pegadiño na parede do vaso. Lentamente. Aí vai a cor morada. Quitamos o aire que pudera ter a xiringa. Agora vamos coa cor azul. Botando moi lentamente pola parede do vaso. Seguimos coa cor verde. Botando moi lentamente pola parede do vaso, que esvare. Porque se o botamos moi rápido, as cores mistúranse e non se chegará a ver o noso arco da vella. Vamos coa amarela. Apoyando ben na parede do vaso. Xa vamos polo laranxa. E por último o vermello. Xa está. Agora ben, se collemos un teléfono con flash e lle poñemos a luz embaixo do noso vaso, aquí podedes ver o noso arco da vella, no que se ven as cores azul, verde, amarelo, vermello. Porque que pasa se o misturáramos todo? Non saldría o arco da vella. Mirade que pasa. Sale o color caca. Bueno, nenos, espero que vos gustara moito o experimento e que aprenderades moito coas cores primarias. Ata outro día.